Os nenos do Grove converteránse nos mellores prescriptores do seu concello. Os alumnos do Colexio Valle Inclán están a elaborar unha guía turística da súa vila, dirixida ao público que mellor coñecen, os nenos. Estamos traballando unha guía turística enfocada de nenos para nenos, con destinos como playas e parques do Grove. Os alumnos do centro analizan os recursos do Grove, buscan as súas fortalezas como destino turístico e seleccionan os contidos máis atractivos para engadir a súa guía. Primeiro empezamos cos nombres das playas e cantas hai, canto miden. Despois fixemos nas descripcións delas, puxemos o negativo e o positivo delas, e as recomendacións. E despois sacamos fotos para poder poñer nun blog que vamos a facer. Ese blog queda ben, o imprimimos e o venderíamos no Grove para poder facer que familias veñan e que vean o fantástico que pode ser o Grove. O exercicio ten un importante traballo de fondo e que o seu obxectivo non é únicamente vender o Grove como destino turístico, fano mentres aprenden inglés ou matemáticas. Esa motivación que os nenos ven nas casas, porque, bueno, os seus pais son hosteleiros, teñen empresas dedicadas ao turismo, estas cousas, pois fai que os nenos sexan máis receptivos a hora de que as materias instrumentais, como son as matemáticas, as linguas, e incluso o inglés, porque, bueno, esta guía imos a traducir o inglés e contamos coa axuda da mestra de inglés, desta forma intentar que con esta motivación os nenos aprendan moito máis rápido. No centro están moi satisfeitos cos resultados deste tipo de proxectos transversais. Hoxe recibiron nocións de marketing turístico da Amanda Edile, profesora en Matorres. Entende perfectamente que están nunha sociedade de consumo e que os procesos de venta que chegan a eles e de comunicación pois son conscientes. Entonces eso é moi positivo e creo que para o bo e para o malo saben perfectamente cando lle están vendendo algo e saben perfectamente que eles poden vender algo, en este caso ademais se é un destino turístico, pois mellor que mellor. O que ninguén dubida é que os pequenos ofrecerán unha visión cando menos diferente da súa vila.